Este obispo de Mondoñedo aquí no Plato de Land Rover ten algo que ver con isto, a aparición e a sección de hoxe de Don Daniel. Que tal, Dani, como estás? Ben, aí andamos, aí andamos. Tú a mellor xa non eres de bailar moito antes, ou que? Gracias a Dios non. Non eres bailarín. Ademais era diestro, que é o problema, sabes? Como que diestro? Eu era diestro de perna. Pero como diestro? Joder, en vez de zurdo, Ah, diestro. pensei que dicías diestro para bailar. Non, penso como un arrabo dunha escoba igual de rígido. O sea que non tiño moito flow para bailar. Como estás ahora que eres famoso? Bueno, ahora levo a vida un pouco gestionada entre autógrafos. Párate, que pasou aí? Hai ratos no plató. Que chamen a ratibrón. Nin rata, nin rata. Esta metina gratis, esta cuña metina gratis. Que che vai dicir? Iba che dicir, que é a diadema? Non, arregla, ya está, che tempo, Billy. Non te preso. Pa onde vas a ir, Billy, ahora, mellor que aquí? Aquí non estás perfectamente. Non sei como aguanta isto. Isto non é o de Galloso, eh? Pero non sei como aguanta o partido ese. No, o de Galloso é mellor, o de Galloso é del particular, eh? Traino el, en serio, eh? No, é del particular. Sí. Iba che dicir, Dime. se te paraba a xente pola rúa, pero non te pode parar, porque se te paran, caes. Non poden parar, pero mellor levos por diante. Está che facendo interferencias, porque levas tanta trangallada dentro. Sí, é un bombo aparato. Non, bumbo. O sea, como nas festas. Bueno, que non arda, que non hai caso, sabes? Ou así. Oye, así. Bueno, si tamén dicha, vale. Vale, vámonos poñer ao día antes de facer a sección, vale? Poñémonos ao día. Prótesis túa, chegou, está para chegar? De Nada? momento ainda non. Nada? Nada. Vale. Mañá ven o obispo. Ven ao bicho mañá, sí. Quédanos rezar. Quédanos, sí. Quédanos rezar. Bueno, pero Vale. ainda así non sei se virá. De dolor, como vas? Ou ainda non sábado estou mal, pero iso estou bastante. O sábado estuveche jodido. Sí, estuve Vale, fastidio. pois estás ben? Vale, venga. Que é importante, sabes? Que me traes? Sabedes que a sección túa, porque a xente non sabe, é A chorar a cangas. Chorar a cangas. Chorar a cangas. Xente que se queixa sin... Claro, traeche unha temática moi eclesiástica, seguindo co de que mañá vai vir o Ah, de de Mondoñedo. curas. Sí. Vale. Vouche enseñar 3 vídeos. Sí. Vale? Un cura que é máis moreno, negro, tira Sí. café Cura. con leite, café Cura. e sol. Cura. Bueno, es con unha túnica verde e outro que é o de Valdepeñas, creo que é. Por que mo explicas? Porque eu non me vou dar cuenta ao velo? ou No, non vale. te vas dar conta que a leo máis moreno e máis, sí, son Vale, unha tez parecida. que? Son curas que se queixan. Sí, queixanse en certo modo, sí. Venga, Sí. vamos co primeiro. Vamos co primeiro, Venga, lo. vamos co primeiro cura que se queixa. Ay, padrecito, no podemos tomar un trago de cerveza. ¡No! Y punto. No me pide explicación. No. ¿Por qué? La cerveza es un alimento, es una proteína, es una medicina. ¿Restaura el cuerpo o destruye el cuerpo? Pecado contra el Espíritu Santo, entonces no debe tomarlo. Punto. Si te muere, si te ahoga con una cerveza bebiéndolo por tan fría, no entrará en el cielo. É hardcore, é duro. No entrarás en el cielo. No, a mí fai moita gracia di no vídeo por lo menos 3 veces e punto. Sabes que eso como se chido algo chido e punto xa está. E diu 3 veces o E isto campeón. fala da cervexa. Fala de cerveza, Pois sí. mañá vou poñer ao obispo unha cervexa diante, pois se toma, Poñe unha así boiña que- se va al cielo y punto. Al infierno. En Galicia todos van a ir ao inferno, sabes? Porque a O sea que cerveza- é todo de curas hoxe. É todo de curas, é todo eclesiástico. Ben, dállelo. Dámoslle outro xa. No? Sí. Dámoslle outro moruña, dámoslle xente, que xa non é tan... Tú oscuro. non bebes ni cerveza ni bebes nada. Nada, agua é malamente. Cuidado, de vez en cando o bote que é azul e gris, que non se pode dicir marcas, non? O bote que é Azul e gris. O que non é Monster. Eso non bebas eso, é veneno puro. Xa sei que é veneno, pero... Non bebas eso. Sí, xa sei. Pero tú bebiche alcohol? Nunca bebiche alcohol. Nunca na vida, non. Vale. É cousa miña ou tú cando te operaron, que non sei cantas operacións tuveche. Cantas tuveche? 18, 18 operacións. Dixeche unha vez que se fumaras, dixeche un cirujano que non houberas sobrevivido se fumaras. Moitas veces dixime, só que houberas un chupito, un de vez en cando jotebo tal, que non houberas salido para diante. Non houberas sobrevivido á operación. O corpo estuvo moi ao límite, non como para meterlle uns cigarriños e tal, non. Non houberas sobrevivido nin de lexos, Vamos co seguinte cura. Vamos ao seguinte cura. De que se queixa este? Este queixase dos donativos dos fieles, por así dicirlo. Quedan pouco. Quedan moi pouco e deberían subir a cota, bueno, cousas de, sabes, temas dices. Vámonos ver.
Hay mucha gente de la parroquia que ha sido siempre de la parroquia, que han sido catequistas incluso, que desde que yo llegué hace 11 años solo dan 6 euros. Y yo les he hecho la trampa así, ¿eras tú la que me dijiste que te subiera a 10? Así haciéndome el tonto. No, yo estoy muy conforme con los 6. Es que tengo muchas historias que contar, ¿eh? Hoy me voy a explayar bien. Cuidado, moitas historias que contar é como a Jorge Javier sería un sálvame señor ou algo así, porque ten moito que contar. Pero que xes das cuotas, é curioso. Porque sigue o tío, o que? Sigue contando. Sigue queixándose que este vento, bueno, houbera que restaurar a iglesia dile, empezou a fer contas e tiña que dar 30.000 euros aos veciños, sabes? E non chegaban. E hai veces que a xente dá 6 e non sube unha cota, dicir. O sea que, pero non, il sigue protestando, E il sigue chorando. o tío sigue rajando, o que? Sigue chorando e que un pouquiño máis, para que vexes, isto sigue a chorar. Vámonos a ver. Hay otro señor, me ha hecho mucha gracia, porque hemos estado 8 años de obra, 8 años de obra, que se dice pronto. Un señor que en estos 8 años más de 15 veces me ha dicho, a ver si un día le traigo el número de cuenta para que me pase usted el recibo. 15 veces en 8 años y todavía no me lo ha traído. Y el otro día me llamó para que le buscara un puesto para la inauguración. Digo, estás el primero, tú. Primerico estás ahí puesto. ¿Cómo se puede tener la cara tan dura, Lo que pasa es que la gente se piensa que somos tontos. Yo me fijo en todo. Que yo me calle, que me callo más de lo que parece, que yo me calle no quiere decir que yo sea tonto, Este creo que é o cura de Valdepeñas, non? Valdepeñas, Famoso sí, por... Valdepeñas famoso por estas cousas, porque o señor número de conta é que lle suban as tarifas, sabes? Que no, ao final non é nada. No, pero xa dixo, yo me callo, pero... Sí, no, pero se falara... Pero sí, se falara, sí. Ao final, onde consiguen estas cousiñas nos confesionarios, sabes? Cando enseña a xente, hai que dar máis, hai que dar máis. Que no confesionario pasa de todo, sabes? Tú mañá vou estar co Obispo de Mondoñedo. Queres algo que lle diga algo, que lle pida algo? Non sei se Eu vou recea pedir algo que de- rece por min, moito. Por mí, Día e eu non noite. tiña perna, vai rezar por ti. A ver, centrémonos. Vale, que prioridades. rece por ti primeiro, Vale, sí. vale. Depois xa que Sí, un sí. padre noso... Pola túa bueno, prótese. Pola miña prótese. Que rece por mi máis que nada. Por brote, No, por é a mí. única maneira, porque de Sí, xa, outra pero, maneira... E ainda así a verse ben caro, que é a movida. Claro. Mañá estará aquí, recordamos, o Obispo de Mondoñedo e moitas máis cousas. Que facemos? Teño que chamar a Xoán, xa. Vaya fenómeno. Aplauso para Dani Fernández.